pero agora leva 4 triunfos consecutivos. Un Pontevedra que a categoría. Ese equipo, segundo uniforme do Pontevedra, toques celestes. Non sei se será moi habitual no Pontevedra eses toques celestes. Un tipo Blackburn Rovers, non? Sí. Aí estamos a ver unha xogada para polémica. Centra Dani Méndez, a pelota que lle chega a Capelo, o balón para Dani Méndez e o que marca é Peloto. E diante da sorpresa Xeraldo Negreira, o árbitro subía fora de xogo. Había un non, dende logo, cunha súa cámara é complicado de ver, pero parece que o balón... Parece casi imposible que exista fora de xogo. Vai en liña. Sí. Sempre quedará ese interrogante. Se tivese adiantado o Negreira no partido, certo que despois o Pontevedra foi superior. Sempre guiados por ese home, dorsal número 10, Manu Barreiro, balón para Richie, entra por velocidade, supera a Munín e bate por alto a Óscar Vilariño. Comezan a aparecer os xogadores, grandes xogadores que temos Pontevedra. Era lógico, hai un período de adaptación sempre a categorías, as primeiras xornadas son difíciles, os rivais van super motivados. E todos os xogadores novos hai que acoplar ese equipo. Outro gol anulado Negreira, ese remate que lle chega a Peloto e despois marca Dani Méndez, este sí parece que... Parece fora de xogo. Que había fora de xogo. Madrid aumenta a súa vantaxe no encontro que está disputando ante o Español 0-2 os 2 goles de Higuaín. Como 2 goles marcou Richie González e 2 asistencias de Manu Barreiro. Aí estamos a ver a xogada, o balón que lle vai a chegar a Richie, que marca cun disparo cruzado. Aí está o brazo de David Pérez, de Sidibe, de Gonzalo e de Adrián Pazoi. A xogada de Manu Barreiro que culmina Richie. Era o 0-2 e o 0-3 que ia chegar de contado tamén na segunda parte. Unha entrada por sorpresa dun xogador que parte dende a defensa, como é Suso, o canteirán Suso, que acaba marcando por baixo. A superioridade do Pontevedra, que, como dicimos, con 3 vitorias ponse a rebufo do Racing Vilalbés nese grupo co Alondras, co Cerceda e co Clube Deportivo Ourense. Ao final o Negreira tivo algunha oportunidade, a verdade mereceu marcar cando menos un gol o equipo de Julián Ferreiro, pero o resultado foi de 0-3.